mellor forma de empezar o ano que lendo Heartstopper? A ver, tamén, aclaración, realmente non é unha lectura como tal, é unha relectura que eu en 2018 atopara o webcomic por tapas e decidira pois ler todo o que había ata este momento. E pois, agora que están polo menos os dous tomos ata agora traducidos ao galego, pois decidín mercalos e dicir, pois veña, vamos ler, vamos facer unha relectura, vamos ver que teño bastante cariño esta banda deseñada, pois a ver se sigo gostando dela despois de lela despois de tantos anos. E o veredicto é que sí, amigues, porque eu tiña medo de que, pois iso non sei, que non chegase a gustarme tanto, que me parecese demasiado curso, non sei que, porque eu sí que é certo que eu tendo máis a traxedia, a tristura, o drama, esas cousas, pero estivo genial, adorei, non foi todo increíble, fantástico, fantabuloso. Os momentos del estando o seu primeiro namoramento, estando nerviosos por iso, non sabendo como interactuar, estando en modo jaja, increíbles, deronme vida na alma, deronme 1000 anos de vida, agora son inmortal. Gostei das súas interaccións, gostei deles como personaxes, gostei dos personaxes secundarios que maioritariamente así os que son guais, pois aparecen no segundo tomo. Gostei tamén, xusto en relación ao segundo tomo, pois toda a viaxe que ten que levar Nick en relación á súa posible bisexualidade, sobre o proceso de sentirte segure para sair do armario, sobre darte conta de que o mellor as túas amizades son un pouco merda. E iso, non sei, pois que foi genial, que gostei moito, que gostei igual que gostei cando tiña 14 anos. O que sí que iso non é por me modo, non sei, como hipster, porque realmente, pois iso, lin a banda deseñada en tapas e logo despois, pois vale, si gostará moito, pero quedar aí, tipo, logo non continuei lendo en digital e logo tamén cando saiu a serie, pois non vi a serie e como que me saiu un pouco do círculo Heartstopper, pero sí que é moi curioso ver como unha banda deseñada webcomic que liches en 2018 que pasa a ter unha adaptación super exitosa en Netflix a que o primeiro tomo teña en Goodreads como case 1 millón de calificacións e que estea traducido ao galego. Quero dicir, realmente, en poucos anos foi unha viaxe. Así que iso, pois, imagino que todo o mundo que está vendo este short, pois, coñece a banda deseñada, os cómics aquí, Heartstopper, pero iso, pois, lede. Incluso eso de seres que gostades maioritariamente de drama e de dor e de sufrimento. Ás veces, pois, ler cousas cookies merece a pena.